Lucenses da vida social, empresarial e política puxéronse a noite do venres as súas mellores galas. A ocasión merecíao. A Fundación Anade celebrou a súa gala anual. Quero que este día sirva un pouco para poñer o foco en este tipo de entidades que estamos a traballar en fin, pola mellora da calidade de vida desta xente. Nesta ocasión, os premios Anade 2013 recaeron na Asociación Lucense Alume polo seu labor en axuda das persoas con enfermidade mental e a Fundación madrileña Pita López, que se adica á rehabilitación das persoas con dano cerebral que non teñen recursos económicos. Creo que premia, pues, el trabajo de nuestros psicólogos, de nuestros monitores, de nuestros trabajadores sociales, el empeño de toda la base social de Alume en fin, por luchar contra las dificultades que la enfermedad mental supone, ¿no? Hay tantas organizaciones que se lo merecen antes que nosotros, pero bueno, siempre es una satisfacción poder recibir un premio de estos en reconocimiento, pues, a la labor que hacen ya no nuestra fundación, sino las personas que están dentro de la fundación, los terapeutas, los voluntarios, los colaboradores. Pero a ovación levárona os actores e actrices do grupo de teatro Pichacarneiro cando subiron ao escenario xunto á súa profesora de interpretación. A Fundación proxectou un vídeo realizado pola TIC dos mellores momentos da última obra, Os Perseguidores de Soños, que o grupo pronto estreará nas principales salas da cidade. Como aperitivo, a actriz Ángeles Tejero ofreceu aos asistentes esta actuación. Ven a bailar por Navidad, ven a disfrutar. Unhas 200 persoas encheron o comedor do Gran Hotel onde tivo lugar o evento de carácter benéfico. Un éxito para a Fundación Lucense que cos 10 euros recadados por cada entrada axudará a manter a súa actividade. Me sorprendió, pues, porque bueno, los momentos que estamos viviendo, pues, no son unos momentos buenos económicamente y para la gente representa un esfuerzo. Entonces, vamos, me parece que hubo un derroche de generosidad enorme. É tan só un ata logo, porque os membros de Anade teñen aínda moito espectáculo por ofrecer. Nós somos un grupo.